Dende o Servizo de Atención Temperá levaron a cabo, por segundo ano, a iniciativa de reunir a todos os nenos e nenas e ás súas familias, tanto se pertencen ao servizo na actualidade como se formaron parte del nalgún momento, para desfrutar dunha merenda todos xuntos nunha xornada de convivencia na que non faltaban os xogos. Estas xornadas, ás que acudían os rexedores de Quiroga e Ribas de Sil, José Luís Rivera e Roberto Castro, e o concelleiro de Servizos Sociais de Quiroga, Xosé Manuel Fernández, teñen como obxectivo principal, en palabras deste último, manter o espírito de comunidade entre as familias, os menores e os profesionais que forman parte do servizo. A xornada servía tamén para agradecer a confianza depositada polas familias na dirección e no equipo técnico que traballa no servizo, ofrecéndolles un tempo para compartir as súas inquedanzas e dúbidas, ademais de pasar unha tarde de lecer compartido. O Servizo de Atención Temperá conxunto cos concellos de Quiroga, Ribas de Sil, Folgoso do Caurel, Bóveda, O Sabeñao, Pantón, a Pobra do Brollón e Sober, comezou a dar servizo en setembro do 2020, atendendo aos nenos e nenas de 0 a 6 anos de idade con problemas de desenvolvemento ou en risco de padecelos e ás súas familias. Aínda que nun primeiro momento limitouse únicamente aos concellos de Quiroga, Ribas de Sil e Folgoso do Courel, a gran demanda faría que un ano despois da súa creación se incluíran os 5 concellos restantes. Na memoria ou balance do servizo do pasado 2024, constátase que o servizo conta con 5 profesionais, 2 psicólogos, 2 logopedas e un terapeuta ocupacional, que aumenta o número de sesións de valoración pasando de 205 a 283, e aumenta tamén o número de nenos atendidos con sesións individualizadas, pasando de 94 usuarios no 2023 a 111 no 2024. A día de hoxe, este servizo, prácticamente subvencionado pola Xunta de Galicia, agás unha pequena parte que aportan os concellos que o conforman, non ten lista de agarda, sendo as especialidades de logopedia e psicoloxía as de maior demanda.